Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Qué tal todos? Vou poñer aquí a estes dous que están no Discord. Un momento. Onde está Discord aquí? Pois non iba a facer stream, pero compramos o xogo este, o Pig. Estaba chovendo, non temos nada que Existe facer. Frida, Geoños. Vaciei un bote de colonia a Iria encima hoxe, casi. Bueno, vou activar Discord, a ver. Terroristas si quer, bueno, os Escoito terroristas vos non ahora. queren dar un golpe. Ahora Hola. Hola, boas. Deixademe... Falade outra vez? Hola. Hola, Aí está. hola, Aí está. Hola. hola, Un Hola. momento, Hola. Xulio Brais, aí está. Hola. hola, Hola. Aí está. hola. Hola. Pois dou Hola. iniciaches o xogo xa. Si paso o audio Sí. do directo de Davis, entras nun bucle infinito. Por qué? Claro, porque porque das xa ten. hola, hola, Hola. hola, hola, Hola. hola, hola. Iniciaches. Hola. O que? No, hola. Ah, eu non comprei aínda. Meu. Sí, eu Era iniciei. broma, Davis. Oye, Que cara de decepción puxo no stream. veña, Pobrillo. doulle iniciar. Hola? Ah, que sí que non estaban escoitando. Eu pensei que ainda non estábamos en Sí, No, directo. claro. porque non, el non avisa, el dalle pa diante. Meu, dixen, dixen. escoitasevos, dixen agora Sí, iniciar. claro, pero xa te escoitas buscando, xa se nos escoitaba. De pouco non sirve eso. A ver, vou poñer aquí o xogo. A ver. Mima, eu si poño o directo de Davis con volume si que entro en bucle. Ah, o meu non fixo eso, Davis. Ten audio de proximidade, creo. Mima. Entonces, Sí, pero claro, Vou temos que enseñar- estar na mesma claro. partida. Eu tiña pantalla en negro, así polo de risas. En dices? serio, pois Sí, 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 sí. reabre outra vez. Host game, Non sei que lle pasa. cerra o xogo e volve a abrilo. Viña moi guai un tutorial para isto, Sí, pero... settings, un momento, que ten. Ahora. Ahora. Ah, vale, creo que entendo. Vale, No, pero... invitar amigos. Cibran, invitar amigos. Brais. Chegouvos. Que paciencia tendéis Meu. sempre para as invitacións, Que se me cerra solo o xogo. Ala vai.
Bueno, chat, cerramos directo. O xogo do que falara de sonte, sí, correcto. A ver se é por este. Eu aceptei, non sei se estamos na mesma isla. Non me fixo nada a invitación, David. Aceptaches? Estás nunha isla? Estou, Sí, aceptei. non, nunha isla, non, nun aeropuerto. A ver, volves invitar amigos. Vale, xa me vai. Non sei que fixen, pero funcionou. Claro. Has aceptado unha invitación, vale. Mira que feos son. E donde me edito? Pero a mí non me move. Ah, vale, aquí. Vale. Vou salir da miña partida. Invítame ahora desde o menú de inicio, non sei. Vale, a ver. Invitar amigos. Invitado. Veña, Mira, Cibran uniuse. Aí está. Aí Ahí está. eu estou. Que tal, Cibran? Aí estades. Ai! Vou poñer silenciarme no Discord. Pero non te escoito por... Ah, sí que te escoito. Escoitasme aquí. Ahora sí, a ver. Ui, petouse. Petouse mo xogo. Esperar a que o programa responda. Petóuseme. Moi ben. Pouco escoito a Davis aquí. É que petouse mo xogo. Petouse mo xogo totalmente. Ah, vale. Cerrar el programa e volver a abrirlo, tocará. Pero petadísima histórica, E a Cibran tampouco escoito eso que ten volumen en Discord. Nada, cerrar el programa, dinlle cerrar. Volvo a iniciarlo. Detener, Cibran, desmuteate. Dime. Jugar. Escoitasme polo xogo? Sí. Ah, vale. Mira como jateo, mira como jateo, mira como jateo. 7 euros e pico. Tere. Ah, que queda sin estamina. Estamina. Vale, volvo a entrar e invito-vos. Fotito para el chat. Ah, póñome aquí guapo, vale. Non te pos guapo. No pasaporte. Daslle pero... ao botón esquerdo do ratón mantés e poste guapo. Oh! Invito-vos. E non será mellor que te invitemos nós? Bueno. Xa estades invitados. Que raro. Voume silenciar no Discord cando entredes. Petouseme outra vez, señores. En serio, estás de coña. A min pasoume antes. É que fixeche para solucionalo, Cibran? Pois, Contalle a Davis. entré en Steam. Fun a Steam. Dinlle de tener juego. E ao darlle a jugar, dache como dous opcións. Dinlle a de abaixo. Ah, vale, pois vou facer eso. Porque a min cerrábaseme todo o tempo. Vale, pois vou Pois facer eu eso. estou cada arriba, a ver se non se me cerra. Nada, vou facer eso e pista. Jugar. A ver ahora. Canto vai durar o stream hasta que nos aburramos? Non sei. Hasta mañá á noite. A ver se ahora non se me peta. Que pasa? Que pasou? Non sei que está facendo Bryce, que se está rindo. Pero non me viche. No, porque me Vale. estou poñendo guapo. Invito-vos por Ainda cuarta estás, vez. chaval. Pero únete a nós que estamos os dous na miña partida. Pero se non me invitades... Ah, xa vos invitei. Que ansia. E uno me unidesvos. Xa me Únete estou tú. unindo. Vale. Xa me estou unindo. Xa verás como non te saca. Se non sales ao menú principal, non te saca daqui. Ah, pois sí que te sacou. Sí. No, sé que é meu. David, invítame. Teñamos que volver a poñernos outra vez guapos. Aí está. Dios. Dicir, David, invítame e xa tes a... Home, claro. No, cando dis Davising, xa tes invitación. Vou personalizar o bicho. Bueno, cando estedes os dous, vale, silencio Que tal? Hola, boas a todos. Hola, boas. Aí Mira, está. David. Que, dime. Aquí estás outra vez. A ver, espera. Mãe, teño que... Bah. Davis petouse, eu que. No. Estou aquí, vou No. meditar. Boa, escoito vos super baixo, vos tedes que subir. Hola. E va a ser dese color Bryce, para poñerme outro eu. Espera un segundo. Que eu estou ainda... Gracias. As gafas a mí non me convencen. Voume poñer azul, rojo. Muller.
Quítame o celeste que me dá... Dame alergia. Listo. Así, listo. No, voy a ir así. A ver, como se sube entonces? O pasaporte para qué? Tenemos que viajar. Así, mira. Ti Pa vas entrar aquí, no- jateas, no avión. jateas nada como un tolo. ¿Cómo que no? Aí está. A mí Quiteime poñeme toda nada. a vida. Un saludo. A ver, que non é a vida esa estamina. Ah, é estamina, manter mina, pulsado. eh. Me. Ah, pues sí. Como jatea. E cando se che acaba esta mina, que? Caes como un auténtico cesto. Salta! Aí vou! Epa! Partaco! David! ¿Qué? Espera, estate quieto un momento. Mira que eres feo, amigo. Non te podo agarrar. Non te podo... Como que son feo de qué? Tu puta madre. Non te podo pegar. Pepa! Mira como jateo o auténtico bombero. No. Ah, pola corda non te cansas casi. Moi pouquiño. Polo carallo, na vida real morres, amigo. Ah, mira. Me. Mira. O mapa do Modern Warfare 3, tío, aeropuerto. Mateime. Sí. Mira. A ver, comparar todos os aeropuertos co mapa do Modern Warfare 3. Ei! Ei, como fas iso? O de Bryce é o mellor, tío. O de Bryce é o máis gracioso, tío. Represéntame. Como Mira, fas David. iso? Que? Mira pa Cibran. Eu cando discuto contigo. Como faz eso? Na R tendes os emotes. Ah. Espera, Espera. Va. 1, 2 y 3. 3. Chulada. Veña, a entrar. Vamos. PTP. Oye, la puta de barco. PTP. Onde imoslo? As Maldivas. A Cunde. As malditas. Aí está, tú, estades? Que pasou? No, partido Jaja, no, avión. cap- Me! Hostia, hostia, histórico. Esto é Lost. Que é isto daqui? Non sei para que vale isto. A ver, chavales, o máis importante de todo é isto. Mira, comprou no que traballo vai dar. Mira o que teño, non sei para que vale. Cibran, Aí vai. Cibran. Mira esto. Ponte acércate a min. Solta eso, solta esa puta merda. Que soltes esa puta merda, meu. Ven aquí. Mira. Salta. Veña, vamos. Espérame, eu vou coller cousas daqui. Vou coller o compás. Esta para min tamén. Non hai nada máis, non? Eu levo unha mochila. Eh, que non sei eh, que meter as cousas na mochila. Marito pregunta, que xogo é? Modern Warfare 3. Mira. A tomar polo cu. Puta. Hostia, Plena costa da vida. show. Mira. Juego de daño. Que pasa? Epa! Para, ponte ali que che pasa. Dame la concha. Pero, vaite para lá que che tiro concha. Son las 6 de la mañana, la concha Mira. de mi hermana. Atende? Mira. Me! Epa! Aí vai. Como faz eso? Na cu. Adiós a concha. Colledeme esta. Esto non se pode coller. Mira, é o camiño de Santiago. A ver. ¡Ah! Que pasa? Que pasou? Saliu unhas letras, asustei. É impresionante. Asusta-te en asa. Hasta yo que tiene un zoom de medio, tío. ¿Qué es esto de aquí?
Ah, tes unha mochila, Brais. E podo che meter cosas dentro da mochila? Ah, vale, pois mete. Mateime. No, home, Mateime. estás aquí, joder. Cuidado ca medusa. Me! Resbalo. Dixen cheu, mateime, o tipo soplou a un nivel que flipas. A ver, e se me engancho este podo ir un coco. Así, mira. Quen colleu a corda? E como te Tome. metes eso? Zumito e coco. Collechedes todos, estades seguros? Haberá que empezar a trepar, non? Para que eu estou a ver se collo aquí un coco. Coco. Non coco, teño coco, energía. Coco. Coco. Está moi chulo o xogo, Está moi guapo, Si ainda non empezaste nin a xogar. Pero os gráficos gustame moito. Adiós. Mira, estou arriba de todo. Colleime que vou. Hostiazo terrible. Teño un coco, teño un coco. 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 Coco ou coco? Pois non cubre aquí, Habrá que rompero, non? Ves? Mima. E podes comelo para recuperar vida, chaval. Me, que guapo, comedios, rompedios e comedios. Unitats que es coco, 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 coco. Coco. Subides ao árbol, caeu. Así, mira, vas Mante- correndo, saltas e jateas, como un tolo, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Non me dá estamina, vou caer. A cucaña, mira, vou eu. A mí cae, non sube. Toma, collín un... Hostiazo terrible. É como rompes. Lánzalo contra unha pedra ou algo. Vale, contra este árbol. Me, faste daño, non sabía. Aí está. Para. Colle un cacho, Brais. Ah, vale, xa estou ben. Coller o cacho está moi guai, pero gustaríamos saber como subir tamén. Mantén Has- pulsado tens que manter pulsado o botón ratao. do ratón. Ai, Veña, o Ai, botón, ai, antes ai. dixécheme que era Que Vale. confundirme eu. colle os dous. Disléxico. Vaya. Son Ah, podes... disléxico de Ui, teclas. bo. Sí que te faz daño de caída, Cibran. Sí, pégate unha hostia guapa. como rompe? Ah. Lánzalo. Joder. ¡No! ¡No! Meu. A vida como se recupera, tío. Pues non teño puta idea. Hai vendas, creo. Vin antes por aí vendas, pero non sei onde está. Que le? Pa onde vamos os chavales? Que le? Que le? Tedes que aprender a baixar lento. Ven aquí. E esa Deus un música mala? Mima, pero hai que subir ali arriba. Piada histórica. Hai bichos malos ou que? Por que esa música agora de repente? Espero que non. Pejo un cocazo. E que aquí? Maletuca. Ah! Non collechedes o manual verde. Collino pero deixeino ali atrás. Non vou volver por el. Ah, moi Vai por bien. él. Hostia, Que e é agora? Como se baixa lento? Anda, mira. Sí. Que é eso? Unha pitón. Que pitón, meu, é para engancharte. Chamas así, pitón. Non me que se chama así, mira. Que se chama así, mira, colle. Ah, sí, pitón. É unha pitón, meu. É unha cobra escupidora. Mosquete. E da cobra, taca, taca. Cataca. A cobra, taca. Ali arriba, nesa Sí, ali pedra hai cativa, cousas. hai algo. Eu vou subir. Sí. A pedra cativa, dis? Ali, mira. Ah, non estaban falando da misma, eu falo desta Pero gigante. sube, jalipollas. Quen colleu a corda? Volvo a repetilo. Eu non fui nada. Mima, que o meu casa é moi rápido escalando, tío. Si é porque puxeche nese color, non é o de todos. Aí está. Non vexo eu claro o de subir aí, pero bueno. Eu non chego. Había que ter a corda. Sin corda creo que é imposible. Adiós. Que pasou? Cibran! Coitaches? Que che pasou? Ai, eco. Que guapo. Escoitas o eco, Cibran?
Chegaremos, non sei eu, Sin corda non chegamos. Hai que volver a pola corda. No, non chegamos. Adiós. Cibran, vente pa aquí, onde estás? Ah, pero podes descansar, Davis. Pero donde? Eu non cheguei a... Como descansas? Nun sitio no que haxa neve ou así, quedaste así medio quieto, tú veches camino outra vez. A mí non me subes, tamén, Bryce? Hola, Solo me baixo. mira, Cibran pa Pedra Grande. Bueno, pois nada. Davis, cando chegas a un sitio así medio plano, quedaste aí parado. Vale. tens que subir. Vou mirar. Pero mantendo pulsado o clic, non? No, sin mantemos pulsado nada. Si solto o clic cae, tío. Estou morrendo, teño fame. Toma. Mira. Tiro che vendas pa baixo. Como se tiran as cousas? Con Q. A vos sitio tiraches. No, a vos sitio tiraches enveneneime. Tío. Bueno, pues tiro che comida. A ver si apunto mellor. Vale. Vale, pero necesito vendas. Ahora estou envenenado, tío. Cibran, onde hostia estás? Ui. É que Do- acabo de ver unha cousa. Eres ti, vale. Onde que faz? Hola. Que hostia faz? Estaba mirando unha cousa que acabo de flipar un poquito. O que? Mira, espera. Segundín. Merda, toleo con esto. Segundinho, Estamos trabajando en ello. Necesito algo para quitar... o sea, para recuperar vida. ¿Cómo? ¿Vendas o algo? ¿Tes vendas? No. Mira WhatsApp un momento. Vale. E paso yo a... Fijo que xa o veo, pero dillo a Iria tamén. Vale, reenvío yo a Iria. Reenviado. É que eu estou feito unha merda, Eu tamén. Que é isto? Que é isto? Que tiraches aquí? Non tiene nada. Aí. Onde está Bryce? Baixas ou quê? Non teño fame. Pero isto dache un bus de energía. Vale. Podes meter a trompeta polo cu. Que? Mirad aí abaixo. Mira hacia min, castrón. Que dis? Que estou buscando de comer. Teño famiña. Que dixeches da trompeta? Ya podes meter polo cu. Meu, este bicho anda lentísimo. Cago na madre que este bicho, que me deixes en paz. David, que estou maluco que teño fame. Maletas. Estou subindo. É Bryce? Bryce non sei, meu. Non nos fixo caso. Hai que chamar por ele. Bryce! Que é aquí? Toma, un mix de movidas. Tómalo. Hai setas ali, que é? Mira, un couso de primeiros auxilios. Cunde, ábreo e úsao se necesitas vida. Necesito. Non me asustes así, cabrón. Onde está? Aí vai un cocón. Aí tirei con tres. Deronme ganas de dormir, non sei por qué, correr. Ahora teño un É unha corda non temos. Mira. Humo. Hostia, que chulo. Ali vai, a venga. Ah, solo tiño unha bala, tócate la polla. Acabo de experienciar a puta mierda. Meu, cajáchela, Tómalo.
É que non sabía como funcionaba. Buenas, Alexia. De que vai o xogo? De subir? Solamente subir? Vale. Por onde encaramos montaña? O sea, montaña. Estás enfadadísimo, Brais. Eu digo así. Buenas. É o meu modo superado. Non sei. Non sei. Quedamos Había que en que buscar corda unha non puta temos, corda, non? pero bueno. Como? Corda non temos, non? No. Epa, mira! Ela isto que son limóns. No, son outra movida. Tende famiña? Eu un pouco. Eu Pois pouco. toma, come, nené. Si tes famiña? Cuidado, non te acerques a eso, non te acerques aos pinchos. Envenenan. Pincha, non? Envenenan. A su puta madre, perfecto. Eu encaro por aquí como auténtico animal. Vale. Oye, Ahora, e esta linterna Sadri. non se me deixaste a mí. Metede na mochila, ó. No, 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 no. Bien. Non se maten, güey. Mira, ali hai outra maleta. Hai que chegar ali deles. Non sei eu, Nuestro siguiente objetivo. Non sei eu, Eu iría Onde por está aquí. a maleta? O sea, desde aquí Ar- ahora. na quinta jateas cona. por aquí. Ah, Sube, ok. hostia. Sube, hostia. Vale, xusto enfrente. Que están como escalóns. Como vedes vos? Pero Vai, vai, o meu David, patina, niño. tío, o meu resbala. Vale. Eu tamén resbalei un poquito. Bueno, Au! non morrín de milagro. Eu estou Non se jodido, maten, güey. necesito vendas. Que fixeches car vendas? Metelas. Polo cu. Só había unha. No, polo cu no. Podedevos tendervos a man. Ah, vale, vale, pois tendeme a man a ver como faz. Queda aí, e axúdame a subir. É como che tendo a man. Non sei. Pulsa en min, a ver. No. A ver. O meu amigo Brais? Non o sei. Brais! Hola. Onde está o libro ese que di Carla? Na cota virgen. Que me empujas, gilipollas? Se pego a hostia medio de lado. Que, tes fame? No, estou ben. Que faz Brais? Mira a miña pitón. Mira Brais, mira Brais. Estou morrendo. Tens me ver a pitón. Mira a miña pitón. Hai cocos aí, vou por cocos. Mira, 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 mira. Coco, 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 coco. Onde estaba a mochila? Ai, fresas ali, vou por unha fresa. Onde estaba a maleta? Tomade, tomade. Onde estades? Tomade Moito máis cocos. arriba. Eu dou aquí Sí. unha fresa, eu collo unha fresuca. Colle cocos. Vale. ¡Ah! Uf, salveime, salveime. Estou guti xa. Onde tiro o coco este porque non cae, para non perderlo. A la foi a Aí, contar xusto. Listo. Bueno, que? Por onde encaramos? Encara Messi. Ah, que está ali a maleta, sí. Por aquí diría eu. Vale. Por donde? Vai ser unha subida jodida, Chegas, Brais. Sí. Como vos axudo? Non o sei, é verdad. Estamos todos. Aí estamos. Vale. Dios, que escaladores natos, No, por aquí non viñades. Non chego. Eso resbala Vamos, moito. camino. É que eso Sube por resbala aquí moito. primeiro, home. E agora daqui mandas un... Aí estás. Tá, pa, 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 Como pa, saltas? pa, pa. No espacio. A ver. Sí que chega, sí que chega. Arriba van ter o de aduanas do aeroporto esperando para enseñar os pasaportes do principio que deixaron no avión. Non Sí. me jodas. Eu baixo non baixo, Ah, pues sí, mira. No, la policía matouse. Que pasou? Casi, Fallas y David, dalle con un clic dereito para axudarlle. Cando te Ah, vale, vale. Donde estás, Brais?
Dame a man. Espera que te recupera esta mina. Aí está, aí está. Ole. Venirse, Ojo, venirse, acerto. que me boto a man. Venirse, Ay, venirse. de coño, un Vamos chico. allá, vamos allá. Tira. Aparta. Ahí estás arriba, vamos aí os chavales. Vamos Que non se allá. dija. Vexo jodido, Veña, vou primeiro, va. Ai, epa, vale salto, Vou eu. Ai, ai, que refalo. Esta. ¿Dónde estaba a maleta? Me, unha liana. Ah, unha cosa. Que pasa, que pasa? Hostia. Hai medusa, Diz que é para matar medusa. Joder, Price. Non o vexo, o do puente. Vamos, Diz que por co clic dereito axudas os compañeiros, si. Non será que non xo levan dicindo dende o principio. Eu baixaría. Espera aí, estás baixa. Ah, Deixamos unha maleta atrás no alto dun pico, Pues vamos ahora por ela. Non, eu abaixo non baixo. eu necesito vendas. Hai vendas, hai vendas, hai vendas. Vendas para os chavales. Quen ten máis necesidade? Eu Non teño sei un como pouquiño, está de usas vida. ti, usas ti. Eu teño máis da mitad. Por Loti, Loti. Tomarlle tamén a... Energy drink. Vou non agitar. Epa, como te moves, chaval? A ver, toma. Agita aí. Epa, mira. Toma. Se me baixa. Non queres beber? No, bebe ti. O bebo eu. Me cago en Dios, mira, vou pouco vendido, mira. Man. Horas que hablo a Dios, mira. La Virgen Santa. ¡Cajo de puta virgen, chaval! Eso sí, non sei con que toquei que teño, ahora teño solo. Por que teño o icono dun trueno a esquerda abaixo? Non sei, hai moitos iconos de moitos colores. Hai un puente. Tere. Hai un puente aquí, señores. Vamos por él. Hai zanahorias, cenouras. Quen dice? Nadie. David, solo de David. Buenos comer. Déxame a min un taco. Colle unha desas. Vale. Riquísimas. Cenouras dino... Ai, que cae. Os que van de entendiditos e que pensan que saben máis que os demais. Jatea. Un tipo da virgen. Vale. Vai se poñer jodida a cousa, por lo que sea, Brais escorrejándose polo árbol pa baixo. A cucaña, estaba de cucaña, chaval. Queredes cocos? Hai Douvos cocos. cenouras aquí. Queres cocos? Hai Ah, cenouras. puta madre. Mira, que era outro puente. Tomade cocos. Hai algo de medicina, cenori tamén. Hostia. A quen é o valiente que vai subir por aquí? Porque é unha subida bastante. Toma, Brais, toma, Brais. Non, xa non teño fame, xa non teño fame. Pa ti. Ou mete a na mochila esa. Vale. Tiremos un. Espera. Tiremos outro. Donde caeu? Canto máis cosas levan a Meu! mochila, Ah, menos un fogo, se leva a cota a virgen. Mina. Que culpa teño de que fora a tomar polo Que non lle tes por que manter pulsado o Q hasta o máximo, cabrón. A quen lle pulsou o cu casi fibrado? ia ir por ali pola dereita, E lo? como se che jale, pero Donde? hai un puente bastante guapo, Espera que aquí tamén hai puente. Xa, pero mira que hai que subir despois de chegar ao final do puente. Vale, pues vamos pola dereita. Tere. Castañazo. Oepa! Os picos de Europa. Mira, por aquí por donde estuve eu podes subir o... Mima. A ver. Mi madriña.
Tere, te, tere, tere, te, tere, como dice Ibran. Sube, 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 sube. Como dije Ibra. Non facía falta subir arriba de todo, papóns. ¡Para que me tiras! Tedes uns collóns, amigo, tedes uns huevos. Mira como corre de ir para que non puxe. É moi arriesgado saltar hasta aí, non? A ver, non vexo. Juégatela, juégatela, juégatela. Veña, va. Un. Xojo máis non, Uf. Non se matou, non? Bryce! No, pero un caso. Creo que sí que se matou, Non creo. No, que va. É máis bicho eco, Por que hai niebla aquí? David, que me tiras, hijo de puta? Queres parar? Por que hai niebla aquí, Cibran? Eu que sei, meu. Morrería, Bryce. Escoita sin falar. Bryce, Hola? estás vivo? Hola. No, pon que me resucitades na estatua. Me! É un fantasma, e podes volar! Pero onde Estás volando, mira o stream. É un espermatozoide. Vuela por aí. Que non podo, Vuela, non podo, vuela. deixa moverme. Creo que ven. Mome con vos, estuvo espectando, mome hola vos. Que guapo, tío. Eso está guapísimo, Mola, porque cando morres non deixas de falar cos vivos, tío, como nos outros xogos. Va, estuvo moi guapo. Eu iría por aquí. Vale, vai. A que quedo solo. Non, home. Nunca quedará solo, Cibran. Aquí hai unha pedazo maleta, Non será un nicho? Non creo. Non, que ten unha cariña dunha rana. Abre, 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 abre. Corda! David, que me tiras! E bebida energética. Toma, toma, tío, ahora. Vale. Ah, ahora chapado poñer a pitón. ¡Me! Aí vas. A onde vas, David? A trepar. Davis, que é para arriba, hombre. Para arriba, para onde? Dá sono a puta merda esa. Sí, cando che pasa da energética, dache son. A ver que fai. Mira quen tiña a corda. Teño... Ah, mira para aí. Como... Espera. ¡No! Perdín a corda, señores. Perdín a corda. Donde estades? Como que onde estou morto, Davis? Que pasou, Cibran? Donde estás? Que eres burrísimo que perdiste a puta corda. Sí. Pa donde seguiches, ti? Arriba. Uf. Uf. Es que resbala moitísimo, tío. ¡Me! Ai, me mato. Mataron, mataron. Casi me mato. Casi me mato. Tens comida, David, porque estou un poquito No, lameado. non teño nada. Vale, teño unha idea. Eu engancho-me aquí a esta movida. Vale, estou contigo. E agora daqui, trepo, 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 trepo. Aí. Aí descansa, aí podes descansar un pouco. Aquí, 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 aquí. E agora volvo a trepar. Cuidado cos pinchos. Vale, aí estou. Ahora encaro por aquí. Encárame, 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 encárame. Encarame, encarame. Aí está, estou detrás de ti, tranquilo. Perfecto, perfecto. Hai unha Vamos maleta aí. aí, Hai unha maleta. En donde? á dereita. En donde? En donde? Aí, En donde? aí, sigue por aí. A dereita, máis a dereita túa. Sigue. Aí Vale, está. vexo, vexo, vexo. Mima, subimos desde allí, señores. Desde allí. Bueno, eu non subín. Que carallo é isto? Antídoto. Antídoto é por si te pinchas cun pincho deses. Como vas de fame? Eu pouca fame teño. Vale, pois como eu lá. Xa estou ulti. Hai setas ali, vamos a polas setas.
Eu como que non me cunden, David, lo siento. Tire, tete. Curan, Vale, eu diría de encarar por aquí. Espera Eu que encaro por Cibran aquí. está a tope de vida. Eu encaro por aquí. Encaro. A putada que Brais que eu tiña cousas na mochila, tío. Sí. Eu tiña un par Pois de pocos. eu non sei quen tería unha corda. Que tirou para baixo, así porque lle saleu do huevo esquerdo. Do esquerdo. Xa estamos arriba, señores. Parece Skyrim Vamos, esto, vamos, chaval. vamos. Si falta o dragón na máis. Oh, que chulo, Deixen usar a corda, que somos boísimos, tío. Vai dar colocón. Nah, non creo. Bueno, sin saber xogar. Pensei, non é? Pensei que iba a comer a sete e iba a me envenenar ou algo. Tire, tete. É isto? Que hai ali unha cacharrada de San Juan? Vaya a estatua, Cibran. Antídoto. Gracias. ¡Tachán! Hola, Brais. Cibran, ven aquí. Dime. Méteme eso na mochila estas tres para levalas. Mais o antídoto este. Home, a min dádeme algo de comer, a poder ser. Come, come. Toma, espera, toma. Pilla, uy, cara, que me confundí de botón. Encende o lume a comer as Joder. nubes. Hai que encendelo, el ojo. Toma. Para, quieto. O lume queima. No. E hai que cociñalo, ou algo así. Ou teño- No, non hai que cociñalo. Como que dei for? Ah, sí, cociñase solo, mira. ¡Ah, su puta madre! ¡Mirade para arriba! Oi, boa. Cociñouse. Sí. ¿Dónde nos metimos? Mantes que manter pulsado o botón esquerdo do ratón no lume. Ah. No, Hai que seguir subindo. Davis, co botón esquerdo cómelo, Bueno. cabrón. No, a min que quentoumo dúas veces. Mira, non o comiches, meu. Porque parei de pulsar. No, pulso todo estando diante na cacharela. Aí está, toma. Comido. Eu diría, primeiro objetivo, encontrar unha corda. Segundo objetivo, que David na tire. Non hai que volver polo pasaporte, home. No, tamén como haxe que volver risas, Máis diversión, máis horas de show. A ver. Hai unha liana aquí. Eu non. Vai hostiazo, tío. Vai hostiazo me comí. A liana non é boa idea, Brais. Non, sí que é, home, pero que me comí un hostiazo. Mira, mira. Me errou como así o matar. Ahora vai! Estamos en Santiago de Si Compostela. chove, que chova! Hostia! Teño que saltar ahora, ¿no? Sí, Hostia! aí está. Oi! Aí está. Ai, ai, movides aquí de comer, chavales. Hai unha persona aí abaixo. Son eu. Eres tú? Como Está baixamos? baixo. Como baixamos, Joder. Brais? Sin romper as pernas. Fua. Eu rompo. ¡Ah! ¡Son Tarzán! Non funcionou, non funcionou. Eu teño menos da mitad da vida xa. Hai cocos aí, pero non é o que me fan Sí, pero a falta. vida non recupera os cocos, como non aquí haxa tedes outro cenorios. pitón. ¡Hostia! Entón de que sirve? Cuidado que hai silvas, Collei a pitón esta. É de que sirve o pitón? Pues non sei, para que tela. Cibran. Que? Ti a min non me faltas o respeto, Non Xa me te faltas digo, o respeto. E non é parapos. Cuidado cas silvas, Unha movida de... Que fas? Un streetis? Tirere. A ver. Non chego. Ah, vale, collíme de baixo. Mira, Brais. Muy bien. Oi, enveneneime. Buena. Si necesitaras comer hai aquí medio copo. Medio Donde copo, tiñamos o copo, antídoto? copo.
Teño eu, toma. Na mochila de David. Que parece que llevas dar polo cu antídoto. Espera, mira esto, mira, mira. Brian, a ti por que non tes mochila? Faino. Porque morrí. Cibran. Mira esto, merda. Caeuse. Mira. Ay. Espera, a verte, Cibran. Bryce, mira Cibran. Mira. Bryce. Faino. Mira, Bryce, mira. Yo veo. Dalle aí. Quixo jardo no mochila. O qué? Vamos. Hostia, Dinchu. Está na mochila, sí. Dinchu. Mira como jatea. Ai. O Coco ven chamarlo dentro de 9 meses. Apoya. Que pasa? Que teño que ter toda esa estamina. Hai unha maleta grande ali, Mirade. Onde? Aquí. Vamos alá. Hai unha masá aquí. Mirade, vinde. A maleta grande está por aquí. Teño peso. Teño menos vida. Teño menos vida porque morrí. Teño fame. Está aí a maleta grande. Axuda. Non ten vendas. Axuda. E isto que? Claro, caeche como a terra. Mira isto, chaval. Que Espera, é? que estoy axudando ao meu colegón. Vou comer isto. Gracias. Aí está, nene. Non me deixa. Coña pitón, David. Non me deixa comelo. Pois eu uso comino antes. Isto. Eso non sei que é, no, eso non sei que é. Vou non intentar romper. Iriada, hola guapo. No, Soy pero muy no fan. rompos, ¿Puedes no. enviarme un beso? ¿Qué Te quiero, cojones guapo. es? Gracias, Verdad, guapo. Pois será veneno. Ten que ten pinta, verdad. Vale, pois para arriba. A ver, todo o mundo a ducharse un pouco. Sabes que significa que sea veneno, non, Cibran? Que ten pinta que vai haber bichos. Existe Frida, en los geollos. Bueno, Ahora non podo quitar. Non me jodas. Non podo quitar daqui a pitón esta dos collóns. no. Non podo. Pero quedei sin algo. Día jodido. Teño outra pitón. Por onde? Eu tamén, eu teño outro. Vide por aquí, que parece máis calmada a zona. Jodeunos a primeira caída, meu, que caímos desde moita altura. A primeira e a segunda e a terceira. A mí joderon máis 4 primeiras, a verdad. Por onde encaro por aquí? O mandas ou que? Pido a Cibran entonces. Hola guapo, soy moi fan, podes enviarme un beso. Envíache un beso, Iria. Un beso no cuiño. Oh. Ui! Quen se matou? No, no, de É momento. que sudou os collóns que enviaste. Siempre lle suda, estou acostumbrada. No, mentira, eso é mentira. Eu aquí vexo problemas, Nas cachiñas como ti che Pues puse. escuchad os problemas. Que problema, hombre? ¡Para arriba, hombre! Espera, observa. Eu aí non vou chocar nin de coña. Observa. Salta. Hostia, Pequeño, Dios, a rodillas ahí. Mira, como un jatea, chaval. Epa, mira. Epa! Mira como lle fixo Ángel, Que David, que subir por aí, David, estás ben? Doe máis rodillas, os xeonllos. Normal que che dan, que hostia que te meteches.
Eu non chego nin de coña. Eu por aquí non o vexo moi claro. Si, eu vexo, mira, sí que podes. Mira, por aquí, por aquí. Aí, por aquí. mira, aí podes marcar. Mira como marco. Mateime. Vedes a marca? Mataron un inocente. Vedes a marca? Que marca? Espera un momento. Ah. Que tuve un Aí poquito podes de- engancharte e descansar. En donde podo descansar? Ai, que me mato. Aquí, mira. Ui, Brais, por que intentas gatear con unha botella de mano? joder. Ai. Sí Onde que podía podes descansar, Comíme un ostión, Non sei se eu creo que por aquí non é boa idea. Vas a poñer unha pitón desas? A ver se podo. Jatea. Joder, me cago en Dios. Que estás facendo? Intentar poñer a pitón, meu. A pitón. Olvídate. Mira, esta pitón vai nos salvar a puta vida, xa verás. A ver, no. Tens que calar primeiro, puto burro. Hostia, que gracioso foi velo desde fora. Outra vez, David, vai de capitón na man. Outra vez. Dios, que pena que o chat non este vendo. Ah, perfecto. Xa, faltámonos outra cámara para poder ver a David, non? Merda. Merda en pasta. Teño fame. Tedes comida? Que había na mochila esta? Antídoto. Ah, mira, tes a marshmallow ese, ainda. Dame un deses. Ah, non podes coller tú. Sí. Aí está. Vale. Aí está, Cibran, aí está. Moi buena. Ahora queda aquí para axudarnos. Vale. Eu non chego nin de coña, xa, cho digo. Que si, eu hoxe do che. Aí está, aí está. Vente. Aquí está. Ai, arriba, hombre. Mi madriña. Que non se dija. É que teño menos Vale. un cuarto de Ahora que estamina superamos ese problema de mierda, a miña pregunta é por onde carallo vamos? Porque agüita, o que hai por aquí. Poquita... Ah, por aquí. Non o vexo, Buah, non chego nin de coña, olvídate. Non é boa idea, pa abortade. Au, meu. Volvemos para atrás. Ah, non, queremos outro pitón xa. Unha pitón menos en Canarias. Non hai nada por aquí. No. Teño moi pouca vida e necesito vendas. Vai, xa dai hambre. Non, home, a mochila non cae. O que non sei é porque, Brad, eu non lle vexo mochila, ten mochila. Bryce non morreu antes. Ah, vale. Vale. Hai un, Eu iría hai un cara cofre esa ali maleta. arriba, velo. Si, eu vine a cara esa maleta. Pois vamos. Pero eu non teño casi vida, Eu tampouco. Estamos jodidos. Di o teu, David, di o teu. O meu. Sí. No te tengo miedo. No, eso no, David. Non acabo de escoitar a seguridade. Meu, non dou trepao, son un inútil. É que non dou trepao, non teño... Aí está. Que pasou? Prefiro me móvil incrível. Por que mira para arriba, David, como estivemos? Que che pasa? Joder, pues chao. Que comes? O mismo de Aí, antes. aí, David, aí te vin. Hai vallas aí nese árbol. Sí, a ver quen subía arriba, campeón. Como lle meto eso? Xa, é que está moi alto, tío. Espera. Oi, tirei o... Ah, vale. Como che meto isto na mochila? É porque está moi baixado.
Vou baixar. Ai! Que é isto? É o de antes, non a bomba é... Meu, non vos acerquedes aos collóns que explotan. Pero si xo estaba dicindo que é a merda esa tóxica. Meu, é que non teño nada. Me cago en Jesucristo. A nosa única esperanza é encontrar unha maleta por aquí abaixo, tío. É encontrar 5 vendas, mire. Nunca me... Por que teño veneno? Bueno, mal. Como non haxo unha maleta por aquí, estamos jodidísimos. Pero jodidísimos, É que mirad a miña vida, tío. Non sei como non morrín xa. Que é eso? Comerás esto. Non se come. ¡Que guapo! Desperdiciado totalmente, pero bueno. Aquí vai frío, non viñades. Meu. Pero que este xogo é máis jodido. Que é isto, tío? Vou morrer. Vou morrer. Morrín, señores. Morrín. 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 Onde está Brian? Estou morrendo. Morrín. Estou morto, estou morido. Escoitasme non, Cibran? Sí, a xogarme moitísimo, Hai unha especie de niebla que vai chegando, é como o do Fortnite, que se tardamos moito perdemos, está chegando. Sí, claro, é que hostia fajo, David. Eu non sei, eu solo che aviso. Mira, está chegando. Habrá ir vai no comer. Me cago en Dios. Por baixar pola... Mira, Davis. Me cago en su puta madre que no vi. Non vexo nada. Estás jodido, Vas morrer. Non vexo nada. É que non vexo nada. Non se empezará desde o principio. Gánchate, hijo de puta. Pero onde hai que chegar? Non creo que se inicie desde o principio. Non sei nin onde cojones. Morto, estás morido. Morreches. Ala, mira como é. Onde está? Está morto. Vaya, E ti vaya. tamén. E ti tamén, Vai, Bryce. vai, mira como cae, A ver desde onde empezamos, Ganei un sombrero, en serio. O mapa é igual sempre ou regenérase? É distinto? O mapa é distinto sempre. Se é distinto, pois bueno, mola máis. Si é distante. Se é distinto. Canta no medio, apartade, hostia. Que é isto? Nada. Voulle dar. Aí, tú non esperes. Eso. Ala, tomar polo cu. É o mesmo mapa, señores. É distinto, é distinto. Ou é o mesmo? É o mesmo. Vale, aquí hai unha corda. Déxame meterche a corda na espalda. Non, non fai falta que te movas. A ver, se me deixa. Vale. Aquí hai un libro. Pero o libro é solamente como... Non di nada, home. Explícache o xogar. Os pasaportes non hai pasaportes, cabrones. Merda.
Arde-me a puta boca. E a brújula, pa que? Pa nada. Non perdas o tempo collendo cocos, meu. Vamos. No. Xa teño... Me cago na puta virgen, xa me matei. ¿Dónde estás? Hola. Aquí. Rápido, vide aquí, é importante. Vou. Importante, importante. Que? Ponte aí, sube. Que pasa? Que alguén suba. Ah, no, como era? Que pasa? Subo encima de ti xa. Pa saltar máis alto Eu a non te sitios. podo tirar, eu non te podo tirar para arriba. Ai, mía. He sido engañado. Mira que eres feo, amigo. You can help from below. Cardeira de Davis na mochila por si foi, vos fai vale. falta logo. Vale. Outra vez, mire, mire. Pero pouco salto, home. É pouquiño. Bueno, é bastante, Ímoslo. Eu vou subir. Ven aquí, Cibrán. Ponte. Estás encima. A ver, espera un segundo. Mira, David, mira desde fora. Bueno, algo así. É unha merda. É unha porquería. Hai masás aquí. Vamos ir, chavales. Oye, che desa corda que estaba ali, ¿no? Teño unha mochila. Eu creo que é mellor levar na man, pero bueno. Quitasme da mochila para que poida coller na man. Vendas. E agua. Vinde aquí. Bueno, vou comer isto. Bebida deportiva. Podo probar a ver como funciona. Jarda isto aí. Pero unha vez que a uso xa non podo desenganchar. Eu creo que non. Ah, ten vida. Ten vida. Ti jarda para subir máis. Vamos. Comende masás e Vamos así. ir a cara a maleta. Hai moitas aquí, mira, hai outra. Hai 4 masás. Algo me tocou que me envenenou. Igual foi a mazá. Sí, foi a mazá. Tanto da pinta. Sí, me cago en Dios. Me cago en tu puta madre. Non te fíes de David, meu. É unha cruz, é unha puta cruz. Dios, espero que non teña que sobrevivir contigo, porque morro fijo, tío. Estaba de puta madre de vida ahora, non teño visto, feito unha merda ahora. Cago en su puta madre. Comas masans. Pues metas masans, yo me tripulo o cu. A ver, esperad, vamos a tocar un machado. Eu vou tocar machado. Eu aí non vou dar ese chejao. Aquí creceu unha palmera por debaixo dunha pedra. Máis vendas. Vou probar a bebida esta, a ver que fai. Dache, vale. Me! Cibrán! Teño vendas, toma. Espera, ¿dónde estás? No. Toma. Aquí. Pepa, va lanzamiento, chaval. Mira o que teño. Que diablos chupaje, que é iso? Para engancharnos, como locos. Estás de cuña, elo. Pero E a corda? a corda vai enganchada nesto, xa ten corda. Pero usámoslo máis Pero, arriba. a miña corda, onde está a miña corda? Brais, estás tirando as cousas para baixo. Sí. Cajo na puta, vou resbalar. Vete para cá, ven. Buenas, Adri, que tal? No. Pois non o usas agora. Non, vou guardar para despois, para máis arriba. No.
Non perdades tanto tempo abaixo, vamos ir subindo, que se non venos a tormenta esa. Acorda. Que pasa? Tiroume aquí, mira, vache pa ti. Vaya, caeu donde non se pode coller. Outra vez. David, por que non lle das na puta man, meu? Se a está lanzando el, hijo de puta. Todo Davis, todo Davis. Arriba de todo. Ou non o ves, está sejo, está sejo. Porque non te estaba vendo. Está sejo. Que te escoito no meu puto cerebro te escoito. Colle aí. Porque normalmente Colla, pódela coller, pódela coller. Puto burro. Puto A ver. burro ti. Que das unha tirita na boca. Gañazo. Espera, non te movas, non te movas. Que queres? Vou che guardar isto aí, non te movas. Déixame a mochila, Como déixame a guardas as mochila cousas? tranquila. Claro, toma a min ao lombo para cargue o peso, Toma. eh? A ver, vou che dar nun sitio seguro. Quen quere as putas vendas e intento coller eu ese? Tomade. Collede aí. Collede, coño, que vai caer outra vez po veneno, imbéciles. Aí. Pero me cago. Vas coxeando. Non che vou decir por qué. É porque coxeas. Non che vou decir. Tes medo, carallo. No, teño medo. Mira, ves, a mí se entendeu. Ten unha perna máis larga que as outras. Ou ten algo metido no cu, mellor dito. Onde? Oíche esa corda ou non? Si, Sí. ten a cibra enjardada. Vale. Vai nos vir a tormenta antes de subir, amigos. Que na primeira non nos ve a tormenta en ningún momento, Davis. Vas máis pesado que un kilo de merda. David, fai teste se se pode comer ou non. As rojas No, si, sí, xa as comín antes. Perfecto. Hai máis aquí. Un caro por aquí. Joder. Ides por aí, antes viñemos por aquí, Ah, que merda. Que se llame, mira. E como vou pondo a vos? Pero onde? Ahora, por aquí. Ide por outro lado. Por donde vayan eles. Non me fan puto caso, despois a culpa é miña. Como está chorando xa, unha animalada. David, teño clines, se queres. Estou subindo, meu, estou subindo. Os clines pódelos meter polo cu, darlle voltas e lambelos. No, son para as túas lágrimas. Donde estades? Que me deixachedes abaixo. Non tedes paciencia. Ay, para el tipo de paciencia, oíste, tócate los huevos. Que era tan complicado? Non me empujes. Recordo que teño corda e vendas. Ala ti. Dame ganas de tiralo polo arroz abaixo, amigo. Brad, que estás aí? A ver, tiremos isto. Hai comida, trae el mix. Lanza, Vou tirar con toda a forza, dalle. Ay, patacas. A ver si coño, a ver si coño. Tens fame, David? Outra, bebida energética. Tens fame, David? No. Que puntería, chaval. E as matarros non podes comer. Sí. Sí. Lanza unha pa aquí a ver se a collo no aire. Vale. Corta. Joder, moito máis arriba, a ver. Onde está ahora?
Ole! Ole! Vamos! É a trompeta? Caeu para baixo. Relaxa, non ti abaixo, meu. Me cago, pois hai que baixar. Non, home, para que queres? Filho de mãe. Todo sério, tipo, ai, vai, já. Vamos, non hai outra sin trompeta. Ide pola trompeta. Para que queremos a trompeta? Bueno, a min gustoume, Que ven a niebla, Davis. Axuda! Pero non é que non viña na primeira, meu. É que sodes uns hijos de puta. Sodes uns cabróns. Estou cargando, estou cargando. Bryce, que viene. Carlita Muz Cibran, dame un bico Cibran Cibran. Cando tocas. A trompeta tira pa atrás a niebla. Ah, oíchedes eso? Eso é mentira, Davis. Non sei eu, Esa é para que vayas a por ela fijo. Queredes unha corda? Tomade. Sí, para colgarme con ela. Toma. Tirei por aí debaixo de vos. Como debaixo de vos? Aí está. Bryce, podes meter algo do que teño na mochila, porque non teño máis sitio na mão. A ver... Non, está cheo, está cheo. Non hai nada máis, non? Ai, linterna, Ainda subimos de carallo. Que non sei, pero ese xogo Existe Frida, capaz de facer para atrás. Eu pensei que igual sí, un pouquiño, sabes? É divertido, É un xogo bastante divertido. Pensei que iba a ser máis cativo. Merece os 7 euros, diría eu. A por ello, Onde ides, meu? Vinde pa aquí. Meu. Vou ir con eles, porque senón... Ahora temos un bollón de la hostia, pero creo que o salvamos. O que salvamos un morrendo. Sabes o Non problema de veñas, non é boa idea. No. Non é nada boa idea, a verdade. Ah, sí. No, mi madriña. ¡No! ¡Hijos de...! Ah, sin culparame que sea burro. Hijos de puta, tío, que... Todo por culpa vosa, meu. Por culpa vosa, porque tedes que volver. Tedes que ir por outro lado, por unha puta maleta de Dios, que non hai nada nela, meu. Pois ahora jodedelos. Uso a puta corda. Tan corta. Tan corta. Meu. Meu que esa corda non chega a nada, esa puta corda, tío. Son 750 metros. Ah, no, era broma. Cago en su puta madre, tío. Meu. Seguimos por aí ou damos volta? Ojalá resbaledes, se vos rompan as pernas, meu. Eso é, deseándolle o malo do asento do teu equipo. Equipo de carallo, deixaxedesme solo na quinta cona. Meu, vimos unha maleta, que é máis importante? Un compañero unha maleta, Onde está? Que te espero, veña. Estou jateando polas pedras a ver se chego onde vos. Non me ves? A ver, espera, que tiro unha cordiña. Se é como a outro non me atires, porque era dun metro, literalmente. Espera, que te poño por aquí. Mira. Meu. Mira que chulada. Epa! Meu, que hostia faz? Que puta hostia faz?
Como subo para A aí? ver, para 20, meu. Pero por donde jateaches para subir aí? Polas pedras. Meu. Eu que sei, desde aí non vejo. A ver, enseña. Pero como desplego a corda aí? Non entendo nada. Vale, estou arriba. Dios. É vino! Ti víchelo caer! Víchelo caer! Ai, 20, que Caiu con os brazos abertos o tipo, iches. 20. Ai, Dios mío. No! Ai, Dios mío. Ven que te axudo. Ven. Adiós! Simba! Simba! Ai. Aí está. Era Simba o que morría así. Era Mufasa. Mufasa era o mío. Está o fantasma de Brais. Ai, está aquí atrás. Vale. Que tal a gravedade, Brais? Ahora mismo non me gusta moito. Meteches un órtico un piano de cola, É que entrei por un furado que había entre a puta montaña esa e caí no vacío. No, non é moi Sí, sí, boa sí, idea, sí, sí, ¿verdad? mira. Ah, por aí sí. Ah, que vale. Vai, hostia, te comeches, Brais. Poquita broma. Te foi moi guapa. Aquí recupero vida, recupero vida, recupero vida. ¡Está loguiño! A ver, como se soy? Menos mal que Brais non tiña mochila. Eu coloco isto aquí. Eu tiña varias cordas, a verdade, creo. Esto podes comer? Sí, menos mal. Ancho aquí a corda. Non me entendo. Queres comida, Cibran? Ah, mira. Para a emoción. Ah, non comas esto. Non, me cago en Dios. Puta merda, meu, que envenena. A ver, non sabía. Adiós a Davis. Envenena moito, comín dúas, tío. Estou envenenado, tío. Meu. Meu. Tes antídoto? No. Creo. Meu. O Vai me que matar. tú é morto, David. Está loguiño. Eu tamén. Meu. Adiós. A nada quedei, Que faz aí arriba? A nada quedei, A nada, Non tes antídoto nin nada deso, non? Non sei que teño na mochila. Pois sube, porfa, que si tes antídoto darme a vida, literalmente. Aí recuperar vida? No, o truco é recuperar vida, Cibran. Meu, que non aguanto. Meu. É que teño moita fame. Nada, eu cagueina. Eu cagueina, tío. Teño moi pouco estamina ahora, tío. Que tes na mochila? Mírao. Párate e mírao. Tes que deixala no chan. Pousa no chan. Unha agua... Espera un momentinho. É que teño medo que me caia, tío. Pois unha boa merda. Agua, unha linterna, pouco máis. Espera, eso ten que ser para algo. Sí. Para tirar o caballo.
Non pode ser, meu. Bebín a merda esta. O envenenamiento David, cúrase. toma- Táseme toma- curando, táseme toma curando. unha corda. Táseme curando Toma unha envenenamiento. corda. Vale, dame. Toma, colle. É que eu teño que facer. Ti eres capaz de subir, non? Estáseme curando envenenamiento. Solta un pouco de corda, a ver se me pode agarrar. Solta a corda. Para, non soltes tanta. Queres parar? Teño que para que poidas coller teño que dar. Espera, mira, teño unha idea. Mira. Ti faime caso que eu controlo. No. Eu a tope contigo. Mira, espera. Vou subir. Aquí curo vida. Mira, aquí recupero vida, camiñando para diante. Volvo a trepar. Bueno, que estás caminando tarde deitado. Aquí recupero máis vida, camiñando. Cago en Dios. Man, la puta madre que pariu a gravedad. Puto Bryce. De por vida 21. Hola Davis, gustanche os cocos de este Pero onde solo? vas? Que a corda A é min pequena, gustanme moito os No, non é cocos. pequena. Que ricos están os cocos. Os cocos deberían ser a túa froita favorita. Cando abres o coco e ves Vale, todo o líquido Cibrán. que teñen por dentro, que rico. Dar debaixo de min, Cocos creo. pola mañán, cocos polo Dime si mediodía, ves a corda. cocos pola tarde e cocos pola noite. Coco. Dala collido. A clave deste xogo son os cocos, claramente. Me deixa. Espera, proba ahora, espera. Mira, enganchoche aquí. Ahora das. Ahora sí. Ahora das, ¿no? Escándalo, chaval. Escándalo. Cuidado, Escándalo. cuidado, E ahora quedamos sin acorda, non? Sí, pero bueno, subiches. Chulada. Vale, ahora só temos un problema. Por aquí, por aquí. Como que? Ah, vale. Ti comida non estás, verdad? No. Porque teño un problema, David. Empezame a quedar sin estamina xa. Perde todo, Xa. Pois eu non, eu teño bastante. A ver, Olvídate. esta mira. Eu non dou subido, tío. Que vas quedar sin esta mina? Antes estaba eu con menos de un cuarto. Se subo eu, creo que revivides, así que vou intentalo. Son o Salvador. Brais. Porque teño unha corda, porque senón, alá iba. Que levanto tiña un cuarto de vida. Tamén caín ao final, pero. E isto? Como vai isto? Mira. ¡Ah! Casi vas tomar polo cu, É que podes poñer cousas nas paredes, mira. Casi vou a tomar polo cu, chavales. Non sei como vai funciona eso, pero casi vou a tomar polo puto cu. Vamos, Non David. caiga, non! Sinto moito. No, estou aquí, Mira, isto é unha corda, aquí podes enganchar. É un cacho de corda de 20 centímetros. Menos. Vale. Vale. Unha maleta, Cibrán. Ah, non, non é unha maleta. Mi madriña, Arre, hostia de Dios. Hai más as, pero das verdes. Da subido ou axúdoche? Polos pelos. Non, aí non dou vou dar subido, creo, David. A ver, axúdoche, botoche unha man. No! Vale, tal ben. Non pasa nada, estou aquí, estou aquí. Sube. Gracias. Aí está, neniño, sube. Está costando ahora, Eu pensei que eso era unha maleta, pero non é. Por aquí, mira. Agora ves polo puente. Ponte maceira. Ben Muchas chulo, manzanas verdes. Ahora nos podía haber rojas. Manzaneda. En sí é xojazo, É bastante divertido. Juego del año. Ahora por onde imos, Dave. Eu polo medio das pedras, diría eu.
Porque non Se me... houver comida... Mira, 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 mira. No, non me dou enganchado aí. É aquí. Intenta, se queres. Vou intentar subir, Cibra, porque senón quedo sin estamina tamén. Para aí. Chejo, sigue chejo. Mima, pero antes subimos tanto para chegar arriba, meu. Escollemos o tramo difícil. O tramo fácil escolleu o Brian, o de baixada. Por onde sudou este tipo agora? Esto parece cuando Hacienda te pide a renta. Axuda, Camino de Santiago, este era o camiño correcto. Vale, vexo o fume de arriba de todo, pero hai unha maleta aquí, Cibran. Vou recuperar vida e salto. Aí está. Cibran, teño cordas e vendas, que necesitas? Comida. ¿Dónde estás? Grítame. Cibran, mira, mira aquí atrás de ti. Antes bajé por un bico de Detrás de ti, Cibran, no vaya sigas. hasta almohadilla W. Espera! Que teño vendas e agua. Ah, tengo aquí a corda. Mira, puxo unha corda aí. E despois aquí arriba esto, que non sei para que che vale. É que non sei como funciona isto. Dios, Davis, que Dios chupar. Unha cordiña aquí que non sei para que vale. Eu teño vendas tamén, tío, pero... Pero eu que teño fame. Hai cocos aí. É que eu tamén. Hai 3 cocos. Valenche. Me sirven muchísimo. Ti come tamén, Come, niño, come. Toma, Cibran. Voucho romper aí. Tiro aquí. Aí, mira. Hai setas tamén, as setas envenenaban. Sí. Vale. Vou comer un destes. Bugueus aquí un. Queres outro? Espera. No, dalle ti agora. Que eu teño todo de comida xa. Ah, por lá, si pode... Non chego, espera, por ansias. Espera un momento. Non te mates agora, meu. Vou esperar a recuperar vida. No, é que íbamos moi jodidos de fame, Damiz. Mima, que jatear pola palmera. Cansa, adiós, tío. Non son animalada, Fetcher. No. Telo aí. Mera, que can... Buah, estou de locos agora xa. Bryce, en breves chegamos, para axudarte. Nada, hombre, vos somos o ritmo. É jodido, Eu diría de aquí, mira, Cibran. Ti crees? Sí, engancharnos aquí igual, no... igual, sí. Sí, xa sei o que has facer. Au! Meu! Que hostia pasou? Meu! Vai hostiazo. As vendas. Teño eu vendas tamén, Teño eu. Se podes tirarme outras? ¿Dónde estás? No. ¿Dónde estás? Tírame Casi morto, chaval. Tírame aí. Non vexo esa salida, vamos por outro lado. Por aquí, mira. Ah, por este lado, hombre. Por aquí é mellor. Que tal as pipas, Bryce? Moi ricas.
Son saladas. Nunca fallan, sí. Pero son saladas de Facundo, estes que non teñen xa por fora, sabes? Sabes si Merce respondeu? A ver, teño whatsapps. Vale, respondiño. Cheguei a hoguera. Ponte aí na estatua, David. Listo. Vou comer un destes. Tedes que vir para poder encender a hoguera. Ah, falta Cibrán. Esto vou no comer. Ou bueno, igual lle fai falta a Cibrán. Eu non sei como está de comida, pero eu tamén teño fame. Colle comida. Eu teño pouca fame. Non hai cocos. Non hai cocos. Non. Vale, Aí Carly. chega Cibrán. Má, Aí chega Cibrán. Que traballeira, tío. Encendemos? Ven aquí ao campfire, Cibrán. Aí está. Encendemos. Mira, se colles unha destas. Collo un. A ver, espera un momento. Ah, cook. Na non... Na E, claro. Sei que. Antes xécheme no botón dereito. Pode ser. E poder cociñar varias veces, mira. Hasta queimalo, creo. Hasta que este igual domo. se queima, claro. Que aproveita os chavales. Aí estamos. Agora van en movida. Queres isto? Jardo Eu no estou mochila, sí. Vale. Ai, É como má. o jardo. Aí. No? Non. Espera. Tens que arrastralo. Que teño na mochila? Mirad aí, teño algo. Hai dúas maletas aí, Cibrán. Pues vamos allá. Vou baixar por aquí. Por onde dices vos? Baixada, ido baixando. Mira, eu baixaría hasta aquí. Por aquí case como unha escaleira, mira. Espera. Cuidado aquí ahora. Aquí xa é máis peligroso. Vale? Hai plátanos nas lianas. Sí, pero... Para Pero chegar a moitísimos, eles... Igual é unha canteira, A ver. Ei! Que pasou? Fuchedes vos. Revivídeme. Estou no chan, podedme revivir. Non si, non estou ben, estou morto, non sei que... Para, que te revivo. Non te empujo, eu estaba no outro lado por completo, Pois algo resbalou e tiroume abaixo. Collinti. Sí, pero pa que me colles? Non podes revivirme. A ver, sóltame. Vou morrer, sóltame, tenme que soltar. Boas noites, sígote polo clic que Crack. vin xogando con outro rapaz o xogo este da bella que Temos un conduce problema. a cegas, boísimos, moitas gracias. Tevi Ahora vas a Handball. ver. Moitísimas gracias. Creo que chovía e resbala. Ah, se chove resbala, meu. Pero non me podes revivir de alguma maneira. Onde estás? Detrás de ti, colgado a ti. Ai. Ah, non me escoitan. No, faime falta vida. Claro, estou morto, Moita non vida. me escoitan. Comida. Vida, con V. Cibrán, hijo de puta, escoitasme. Non, non me escoitan. Pero se estou encima dela, a vida non baixa de morrer. Vale, Me cago na puta que se envenena. cando chove hai que esperar.
É onde encontro eu un botiquín para servir a este home. Voume matar para... Mateime, mateime. Oesme. Si, vou pola mochila. Quedou a miña mochilía atrás e tiña algo para que comeras. Teño comida, Ah, vale. Estou de puta madre. O esqueleto quedou ali, tes, sí. Joder, que putada. Mira, Vale, pero a movida é cando empeza a chover non podedes escalar porque resbalades. Foi o que me pasou. Empezou a chover. Ah, vale. É que eu escoitei, que matastesme. Porque pensei que me tirarades algo. Sonou a eso. No, que va. Isto podo comer. O envenena. Me la juego. Ah, este está Gucci. Bryce, ¿dónde estás? ¿Dónde se metió este tipo? Leo vos ahora. Estaba molando o xogo. A mí mólame. Está bastante divertido. Pensei que iba a ser moito máis Está cutre. guapo. Está guapo, está. Bryce está como chila chea de cousas fijo. É que onde Teño moi caralho pouca se luz, meteu? non? Vou aumentar un punto así. Ai, mira o esqueletiño de dentro. Moladesme vos. Pobre. O da corda foi brutal. Sí, oh, cuidado, Hola, ¿qué tal? Hola, mira, bra. ¿Dónde está? Eu son de Tordoia. Cago. Tordoia está cerca, creo. ¿Qué te parece, Cibran? Está aí o esqueleto, velo, Cibran. Sí. Ahora mira, que tal os dos fantasmas? Fantasma 1 e fantasma 2. Eu de puta madre. Cago na cona madre que vos fixo. Nada, señor, pois intenta trepar e punto, e olvídate, tes comida. Por que buscar o adiós? Que senón... Intenta subir. Porque senón vai vir a niebla e vai te joder, Cibran, ahora sintes o que sentía eu no rep. É que eu no repo tamén o sentía a veces. Vou pinchar. Uf. E ainda por riba chove ahora de locos. Santiago de Compistola. Se chove ten moito cuidado, resbala, A min resbaloume moitísimo. Xa, non te preocupes, Se chove. non te preocupes. Deixa chover. Deixa chover. O que non entendo, Vaya. o que non entendo é por Ah, que sí que refalas, que é a barra esa amarilla de, bueno, amarilla, máis verde claro, Humor amarilla. con un rayo. É por onde polla sube agora? Súbete no árbol, meu. Nos árboles podes subir, Unha zanahoria. Me la juego por aquí. Castañas. Ala, vai. No, que esto explota. Tens que comer algo de que tes encima. Por aquí non me vexo. Hai plátanos rojos. Por aquí, a ver. Tes mazarro? Ah, bueno, non te falo. Ahora me falte Cristo, pero Para cando cojones quedas subo? ajoneando é como reserva de energía. Piensa que estás en las rocas de la ría. Guau. Se cenaches, Coches Carlita? bombos, Que cenaches? Cago en tu puta madre. Engancha tu árbol, hostia. No, ese árbol no se engancha, non sei por qué. Pero podes estar encima dele, Descansa encima do árbol, Cibran. Mira. Ah, vale, si é unha reserva de energía a maiores. Cunde. Ah, vale. É quen é o chulo que sube por aí agora? É que non era a mellor idea, Espera que deixe de chover. É que non é por onde ir. Espera. Teño unha idea buenísima.
Mira, a dereita de todo tes un espacio. A dereita de todo tes un espacio. Podes jatear de lado. E saltar A miña idea é chegar a que vai me explotar a merda esa. No, non te explota. Salta e jatea de lado, cara lá. Pero espera que deixe de chover, mamón. Que si... Chan, guardade o de non che Aí está. E tens que ir que ven a tormenta. Cara dereita, Cibran, cara dereita. Que tes un espacio Quedou subido por aí. Quedou subido por aí. Merda. Non ten. Non vou dicir nada. No, é que non vou dicir nada. Chat, acordade Maldita sea. segundos. Mira, ojalá me mate a puta tormenta. Todo está a polla. É que me vou matar eu solo. Voló. E yo volé de él. Pero por que te enganchas aí, hijo de puta? Que cojones faz? Que non se me trabao! Miros pagar, que fai. Non se movía aí, o fillo de puta. Mira como rebala, mira como rebala. Oh, me está chovendo, meu. Cos dos fantasmas parece un óvulo escapando. É para chover en algún momento. A mí os fantasmas me recordan, non sei se a xente do chat entende. Os... Ah, é verdad. Sí que teñen un aire, os mibos ou como se chame. Os do Dark Souls. Que te mira onde quedo, hijo de la gran puta. Me cago en tu puta madre. Hostia. As humanidades do Dark Souls. Venche a tormenta aí, Vamos huevos. Tes unha maleta ali, ao fondo. Que che pasa? Hostia, Non o sei. Pikachu ou que? Pica, pica. Claro, o que chove neste xogo non é medio normal, É que eso xa é a tormenta, penso. O que é a tormenta? Vas a comisión que a tormenta, David? Non, non, a comisión vai ser ti, xa verás, vai che cobrar ben, amigo. Mira. Aquí tengo un martillo. Aí Adiós, todo amigo. aberto de pernas, o esqueleto. Parece que estaba conducindo un carro. Por aí fomos antes, e non fomos a ningún sitio. Espera aí unha maleta. É das tochas. Casi me mato de maleta. Que é eso blanco? É isto. Hostia! Come, a ver que pasa. No, pero deuche moita energía, Eso é a barrito que me dá energía. Pero a energía esa podelo usar para seguir escalando máis tempo, tío. Se eres E xo listo, sei. Pero non é infinita, e gástase. xa. Gástase como a pista que gasto eu con Cibran. Epa! Xa empeza a chover outra vez. Comida de E eu vou aeroporto. calar chovendo. Será de avión. Sóname este sitio, polo que sea. Sí, cando subimos e non vimos máis sitio para entrar. Pero bueno, mira, por esa pedra esquerda. Polo outro lado tampouco hai moito, meu. Ves arriba a esquerda? Por ese burato entre as pedras. Ao mellor por aí das. Por un burato así caín eu Por aí. na primeira fase. No, era máis arriba. Por onde dis? Nada, está moi arriba, non o vas a ver. Dareime enganchado aí, nin de coña. Eu creo que sí. Tes moita energía ahora mismo, pero non a gastes. Por un tal tío bolo, David. Ah. Ah. É por aquí?
O macaco de Cibran é moi mono, tío, mira. Iba a decir eu, nadie do chat ve, bueno, non sei se vos vedes Ricky Morty. Eu sí. Pois o macaco de Cibran parece un Sí, xa sei cuál decir. Sí que parece, sí que parece. Por aí a esquerda, sí. No, vas ben, vas ben. O que non lle veo é a tormenta, Brais. Que raro, non? Pois non sei se hai que chegar a certa altura para que empece a subir ou non sei como vai da tormenta, a verdad. Nene. Me cago. Hai un cofre moi brillante aí, unha maleta naranja, védela. En donde? Parece de emergencia ou algo, a dereita túa. A mí parece menos mal, No, o brilla máis de rojo que normal. Sí, esos mismos, moi. Creo que eran mísicos. Os como era? Ah, sí. Non había. Buah, pero non chego alín de coña, David. No, olvídate dela. Ti sigue trepando para arriba, tranquilo. Pero, pa a esquerda, porque a montaña é para atrás. Eu creo que te has saltado aí, Unha boa idea que empeza a chover. Ojalá teña razón o chat. E tes aí unha bomba arriba, por onde iba a subir, vela. Das que explotan, tela xusto Teño? encima de ti. Das que explotan. Aquí? Sí. Vale. Pero subo por aquí teño. Na ves, meu? Que non... No. Ah, bueno, en primeira persona igual non se ve. Veixo as follas como se foran dunha zanahoria, pero non sei Por se aí é unha pode zanahoria. subir ben, por aí pode subir ben. Non sei se darei chegado arriba, creo que non me dá. Das, das. Espera, si me dá, si me dá. Vale, non é unha zanahoria, me cago en santa madre. Oh, mira o que hai aquí. Tes vendas, cúrate. E a... Unha barbaridade isto, O que sí que pensei eu que a antorcha esa roja, colla. A antorcha, porque ao mellor se che ven a tormenta manteste quente, con eso non te mata. Dijo eu, non? Eso non é unha torcha que va a linterna, non? Pero é de lume, ao mellor quenta. Non sei. Tes collóns a saltar aí, correndo, carrerilla, veña, No, bótalle a huevos. miña idea é vir por aquí. No, bótalle huevos, meu, dabas... Vou Bueno, por cagao. aquí, Cagao. Vou por aquí. E chego ao mesmo sitio sin arriesgarme a vida. E xusto empezou a chover, chego a facer saltar así e matábame. Non, home, non. Quien non arriesga non gana. A tormenta será un evento aleatorio? Non sei, a mí matoume antes o evento aleatorio. Ahora sí que teño un problemón de la hostia. Por botarlle huevos estás morto ti. Vale. Espera, mellor para atrás, non? Por ese cacho de atrás de... Sí, casi me dar volta. De Valiente está cheo o cementerio. Esa é verdad, Gracias sempre por a miña lado que nos abuela. toca a Davis e a mí. Oh, outra maleta. E os cocos para gichalos. A cousa de luz roja é para encontrarse se vos perdedes. Me cago en su puta madre, meu! Tranquilo, que o veneno volve... Quítaseche. Ainda non lle tocas e xa explota. Bueno, estás de coña. A tomar moito polo cu. Teño... Ibache decir, encendia e lánzala encendida a ver se rompe. Ah, perdón. O veneno quítase pouco a pouco. É que teño que ir por ali, tío. Non hai moito máis sitio. Ah, Reco- xa sei. Recorda que tes unha corda.
Pero a corda non lle vale moito ao sol, non? A mí non me vale para nada. Sí, vas mellor por aí. Eu tiraría pola esquerda. Tu eres subido aí. Sí que das, sí que das. Estou no mesmo sitio que estaba antes. Nah, sí que ven a tormenta, eh. Só como unha auténtica animalada. Sí, a ese cacho, non? Mateime. Se salta... Partes a polla. Que espectáculo, tío. Vaya espectáculo, vaya puto espectáculo. Cibran, bicha gráfica do Sí. final. Que pasou, non? Morrín eu media hora antes e cheguei máis arriba que tú. É como pode ser eso? Cansouse do color, Davis. Sí, aburriume do rojo. Dolle a outro, non? Contraria. Sí, por mí sí. Home, Espera, que non sei si modificar o meu muñequito. Vale, modifica se queres. Deixa-me ver aquí. xa te está vos gustando o xogo. Eu creo que sí, estánse botando unhas risas. Aí estou. Veña, muiño, hasta outra. Que tal, estou así mellor ou estábamos máis antes? A mí gustaba máis antes. Vale. O gorro ese está moi chulo. Pero o gorro está chulo. O gorro delo na última partida, na anterior. Mira como penso o chat xa, mi madre, chat profesional. De aquí podes sacar vos reels, aquí podes sacar uns clips graciosos. O chat pensa en todo xa. Sí, sí, sí. Grande. Está aí. Veña. Intentar coller outro avión, pero pódese. Que rellenar non vai ben. Fijadevos, levamos 3 vuelos e os 3 reventaron nunha isla, Joder. A ver. Quen vai levar? Xa collín eu sin queres. Pódese nadar? Vamos a intentar escalar isto a un ritmo decente. Veña, vamos. E Brais? Vamos a intentar coller todas as maletas que poidamos. Brais. Está adiante xa. Ah, vale, pensei que se lle caera. Brais! Está aí adiante. Mima, mirad. Que? Onde estades? Me, é eso? Tremenda piruleta! Chulísimo. Non comeches? Pero si que non teño casi fame. Ah, vale. Bueno, Hai que racionar. vou duchar un bico para Estamos en Cibrán, tempos de para todos, jodido. mellor. Veña, Carlita, hasta outra. Aí, ó, que non está. Un bico tamén, un biquinho carlenta. Hostia, que manches ben tarde la virgen. Na primeira vamos moi confiados porque temos moita vida e despois jodémonos, tío.
Mira como está o tío. Ponme escarallar. Hai moita maleta aquí. Tiremos os cousas para baixo, collédelas. Veña. Vale. Eu vou por estas maletas de aquí, espera. Nadie colleu a mochila da playa? Teño eu. Joder, ve a mierda. Hostia. Vale, jalo a ti. A ver que hai aquí. Vendas. Vale, non hai sempre o mismo. Pensei que iba a haber sempre o mismo nas mochilas, pero non. Estou aquí para coller cousas, señores. Está, garda moi na espalda. Está. Claro, sí, non hai nada máis. Que pesado cos pasaportes. Que non había nada de pasaportes, meu. No, tranquilo. Esas bolsas ten pinta de ser droga. David, teño un regalo para ti. E outro para ti. Estou aquí, non me ves? Teño un regalito para cada un. Podemos lanzar. Peleles. Así eu estaba arriba. No. Porque se me dicho arriba. Xa, para non bichos o que collín. Vai, Hostia, me acabo de meter. vai hostión, Queres vendas? Teño vendas. No, teño. Gastando as ventas, non? Na, xa estou. Mira, vinde aquí, nenés, que teño un regalo para cada un. A ver, que hai? Para David, aquí, poñemos aí. Para David, que se portou moi ben. Toma. No, que despois se gasta, Para ti, Bryce. Toma. Pero é mellor regalo deles. Acorde contigo que és moi dulce. Onde está? Eu teño tamén deso. Ves? Ah, mira, Porque espera. Sí, podes mudar. Pero podo usarlo en ti. Creo, non? Sí, claro, dasme de comer. Ah, amigo. Vale, sumamos, mis panas. Vale. Davis, a trompeta. Pero para que quero a trompeta? A que xogades? É un xogo que é de escalar, de ir subir. É o ítem máis fundamental. Richard 04 Policía Portuaria. A ver ese paquete. Arriba de todo da montaña vai pedir unha trompeta. Que va? Vale. Eu diría de subir polo sitio que subimos antes, polo mismo. Pero sin matarnos. E ti que dis? Eu de subir por onde caí a última vez, que era moi divertido. Vale, pois guíanos. No, é broma. Queres apartar do medio? Payaso. Creo que o mapa cambia cada 24 horas, Pode ser. Estaría guai eso, verdad? Aparte es mola porque, claro, mañá xa non é o mismo. Pero para eso non terían que actualizar o xogo. Igual hai varios mapas. Eu foi o que vin, igual a mentira. Igual hai varios mapas xa predestinados, sabes? Predefinido. Eso. A mesma merda. Aí está. Hai unha maleta ali. Como imos a ela? Vou eu. A ver se fomos antes. Chegas guai, pero estás un descanso aí. Non te mates a poder ser. Vamos de... Aquí, que eu creo que se cantou moito. Non me quentei, está todo controlado. Ben, podemos ir subindo mentras. Estás en sitio, David. Teño... Sí, pero lanzo vos as cousas. Eu non teño sitio. Eu sí. Hai unha corda. Tomade. Pero leva a tú este sitio. Non teño. Teño un sitio solo, tomade. Collincho no aire, chaval, que guapo. Qué bien.
The Fog Rises. Rise de quen? De ti. Uf, que entome moito, señores. Sí, así hemos rechazado. Parece mellor idea do que... Ah, no, pues si tocara boa idea. Tiñedes que pillar a trompeta, pero pa qué? Se non vale pa nada, solo pa tocala. Aquí hai unha maleta aí arriba. Caio. No! Non dou chegado. Vale. Non me dá estamina. Mina, ven aquí. Creo. Para a puta néboa. Eso era mentira, eso dixeron inventando antes. Vou con o botiquín. Agardo. Outra sitio. Quero algo daqui. Teño sitio, espera. Mima! Veis todo multicolor. Vendai. Sí, foi a Igual é piruleta. como o de Super Mario. Ah, xa. Ahora dame sono. Sí. Por onde iremos? Por aí, por onde está indo Bryce. Por aí, Bryce, ti crees? Sí. Non sei. Sí. Chegas? É que teño moito sono ahora. Sí que se chega, mira, Eu non chego. Aí está, axúdoche, Cibran, cólloche. Onde estás? Volve a intentalo. Onde estás? Espera, que estou recuperando estamina. Menos mal que o sono pasa solo. Collónsche. Sofastesme. E agora pa aí, Deberíades levar vos a corda, porque eu teño menos Eh, que vos. Eu vou chegar Mirade, máis mirade. abaixo. Que? Acorda. É para cojas da vida. Porque era jodido, Para non? solo. No, meu, para subir aquí. Fácil. Bueno, a verdad, razón non lle falta ao rapaz, que chegamos ben. Tralalero, tralalá. David, ti crees que pai a miña idea que é por aquí? Sí, eu creo que sí. Seguro. Aí creo que foi por onde morrín eu, pero bueno. Aquí hai unha encajada bastante fácil, parece. Uf. Estou empezando a arrepentir de seguir a Davis. Ti sigo experto en escalada. Vale. Ah, no, tiña razón David, Aí está. Aí está, non teñen mazás estos árboles, non. Sale todo de repente. Ali hai mazás, pero... Buah, amiguiños, Que? como subistes hasta aí, a mí me dá estamina de coña, A ver, espérate aquí. Espera, a ver se dou collido. Non me dá. A ver, espera. Quero coller esas mazás para recuperar esta mina. E despois vou por eles. Aí estou. Veña. Allí. Aí está. Esa faste moito, Axudo vos ou que? E estou axudando, Cibran. Se tedes unha corda facilito vos moito. Tedes unha corda que me deixedes? Eu non. Ah, vale. E eu esperando aquí a Cibran. Espera aquí, Ricardo. Oli. Non tedes corda, non? Que non. Pois lánzame aquí, mírame, Cibran. Vesme encima de ti. Se me lanzas... Si xa estamos arriba. Meu, a facilito che moito, se che poño a corda aquí. Eu creo que é mellor jardala para despois, non é por mal. Pois que se den polo cu. Que agradable. Non espera nin para darnos a mao. Aí non dades chegado sin... Sin que. Sin estamina. Si é que somos boísimos, tío. É que Davis moito falar. En canto cheguemos á hoguera, cerro stream. Vas a xogarte no mapa novo. No! Intenta hasta que morramos no home. Vale, veña. Vale, ahora que veo Carlita. Que me mato. Vamos. Mira, unha maleta.
Pois eu vou polo coco un pouco. Podo vos levar cousas se queredes. Os collóns. Hola, vai. No, no, no. Chego, ¿no? Sí. Ahí está. Está David. Por encima de vos. Por aquí tamén, non ten complicación. A maleta. Os cocos eses escúndenme. La juegas cuando estéis juntos. La trompeta cuando casi llegas arriba te da inmunidad durante 10 segundos. Hostia. O que dixe, piruleta? A trompeta. No, non quero acabar de dormir. Solo que A trompeta está casi seguro que non fai nada, e che están metendo aí mentiras. facer stream cansa, A xente non sabe, pero agota. Ai, la gota... Por onde ides? Por onde ides ir? Por onde vai? Veña, Richard. Como? Eu estou... Que estamos ao teu lado. Axúdoche. Non sei se será boa. Ven pa aquí. Bueno, intentar. Vamos a ver que fai das piedras. Aquí puedo recuperar energía, ¿no? Onde estás? Eu, evitando Sí. o máximo de subidas posible porque... E agora, onde está Davis? Vexo de Ali arriba. David, se tiro a corda... Non, non quería que Sí, si me tiras a corda. Pero... Non sei se vou ser capaz de subir, eu creo que non son capaz. Sí, espera. Pero pa que subes aí? É dicir, vamos a pensar. Que nos dá de ventaja estar aí? Por aquí é subida fácil. Subir xa por arriba. Esto resbala, Tírame a corda. Ah, que me confundí de botón. Pero non me queres tirar a corda, papón. Confundime de botón, David. Por volve para atrás. E tírame a corda en gancho, cha. E a corda tamén. Lánzame aí. Pero lanza ben forte, Tío, mira como se balancea. Meu, apuntei pa ti, Non tes que apuntar para min, hai caída. Tes que Cuidado, apuntar. non te pinches. Si, ó. Hai máis caída que non sei. Lanza aí. Ahora sí que vas ter que apuntar máis para min. Aí está. Meu. Espera, que eu teño moita estamina. Volvo para ali. Vou. Gracias. Aí Nada, está. hombre. Merda, que merda. Caeu Que como teño un na trapo. mochila? Paco. A ver, Paco, non sabe nin como me chamo. Teño dos botiquins. E que máis teño? Tes Non un son botiquín, botiquín, perdón. unha bengala, unha pitón e unha linterna destas de fuego. O sea, unha puta merda tú. De puta madre. Vamos, David, sala, Sala a sala, bailar. que tú lo haces fenomenal. Tu cuerpo se agarra como una... Como... No, pero vamos a hacer como escalada, hombre. Pero non, algo que tu cuerpo se pega a la pared como... Como unha ventosa. Vale, perfecto. Vamos, David, sala, escalar. Vale. Non era Que escalar. tú lo... A escalar. Aí está. Vale, poño vos a Tú corda. lo haces fenomenal. Tu Tu cuerpo se pega como una ventosa. Suave. Suave. Vamos pinchar aí, Davis. Que non, home, que non. Tarde. Non podes mover un pouco a dereita? No. Podo vos poñer outra aquí, mira. Estou pinchado, la madre que pinchou, te sí. parió, David. Espera, mira, podo poñer outra aquí. Tienen polo cu.
Ay, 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 no sé qué tienes tú. Levántate la falda y enséñame el tatu. Enseñame o cu. Vou morrer porque os normales non se queren jantar. Ahí está. Vaya dos cantantes. Vale, cheguei arriba. Caen unhas cousas. Como que che caeron as cousas? Non teño estamina, claro de estamina teño. Queres comida? Vou facer unha cousa. Teño bengalas, no vendas. Queredes vendas? Eu teño bengalas. Xa está. No, as vendas non me culan o tóxico. Estou en la putísima mierda. Ahora mismo son un coffin. Buenas. Vale, estou. Chego arriba, Estou arriba, señores. Eu De tamén. coña chego arriba. Toma, Brais, tes antídoto, queres? Sí, por favor. Bueno, xa se me está pasando, en verdad. Deixo aí guardado. Hola. ¡Me! ¿Qué es esto? ¿Para qué esto? Mira, como estábamos... ¿Dónde estás? ¿Para qué cojones era esto? Para, que te revivo, para. Gástase, pero non sei para qué. Non sei para qué, gasteino, non sei para qué. Pero como que podo botar? Está gastado. David, ¿Qué? vou tirar a Bryce, mátate. Que te revivo a David. Porque que non te podo dar botiquín. Non podo revivir que a estatua rompeu. Ah, de locos, por una vez matou. A ver, oh. É que sodes uns inútiles, Se amigo. matou o meu que teño na espalda. ¡Au! Vos sodes normales, este está de... Exacto. Bueno. Ti estás de putísima coña. É que ti estás de putísima coña. É que non me jodas. Vou a ver se vai un helicóptero por mí. Porque este tipo meu... Para, David. Ahora vamos por arriba, nene. Mira tamén aquí teño. Vas ter que comer os cadáveres. Hago no tipo que o bicho. Bonito reloj tes, sí, do sol. Onde está David? Pasou o mismo camín, Davis. O É mismo que, igual. cuidado, Ve que se matou o Bryce e coño o tipo baixa polo mismo sitio. Non vin que se matou aí, meu, eu estaba arriba de todo, eu estaba arriba de Cago todo. en vuestra putísima Eu tamén madre. cheguei arriba de todo. Deixadame ver aquí. Vou a ver o clip de... O clip do berro. A ver. Sois hijos de puta. Sois uns putos desgraciados. Deixadame... Me, como faz eso? Pois é o que ten que escalar solo. Para eso son as pitones. Ver se xa o viramos. Ai, mi má, que non dou subido. Joder, nin comida teño. Olvídate. Vou tomar este por si escaso e vou tomar todo. A mellor se tomas o antídoto sin necesidade morres. Lástima, ojalá. Eu consegui unha flauta de colorines arriba, que non sei pa que era, usei e non valeu para nada. Pois podia ter metido polo cu. Soplado. Non me jodas, meu. Como me gustan os clips de Davis querendo chulearse e acaba morrendo. Non me quería chulear, joder, quería xudarlles, pero resbalei e pequei polo arroz.
Aí vai Eu este. estaba arriba de todo. Aí vai. A madre que o fixo. Ai, son desos espectáculos. Tan cerca e tan lexos ao mesmo tempo, dadevos conta. Por que carai rompeu a estatua de arriba? Non entendo. A próxima colle máis altura que os outros, pero é de bastante. Así aparece un monstro que vai polos últimos. Que dis? En serio? Cago na puta madre. Tío, non podo superar o clip da miña caída. É Ei, chegou o Cibrán. É buenísimo. Sí, pero da igual, estamos mortos. Hostia, pero non lle daba un duro porque chegara a Cibrán, eh? Joder, un aplauso a todo o chat, por favor. Non é estatua, en serio. No. O sea, ahora teño que seguir eu solo. Me la Está ali a estatua, pero Davis di que está rota. En donde? A Ali. min ponme, detrás túa. Vaite a estatua para que vexas. A min ponme Get Resurrected at the Statue. Está rompida. Joder. Pois o primeiro que chegou arriba foi Davis, así que rompería. Eu Para canso... que me la rompeches? Meu, dinlle a estatua e deume unha trompeta de colorines. Non sei para que vale. Pois non moi ben. Fixache non moi ben. E además, a trompeta de colorines tiña un gasto que igual non revivía, pero ele tirou no aire. Non, fixo moi ben, home. Non sei para que valía. Nada, pois é moi bo... Aparta do medio, deixame ver polo menos. Xa era o que me faltaba. Aparta do medio. Lástima, non Que che pude faz? Que faz? Que faz? Para, meu, que está chovendo en un beixo. Pero como te moves con fantasma? Ah, sí que me muevo. David, tío, aparta do puto medio. Parece... Indiana Jones. Cal de todas. Indiana Jones y la estatua rota. Con esa voceciña que pon o pobre. La de Davis, para, por favor. Come unha masada esas verdes. Sí. Non che vou dicir por onde xa vou meter. Por nariz. Ojalá. Quero ver unha cousa. Vamos, Cibran, sal a escalar. Sala a bailar. Lo haces fenomenal. Tu Quero cuerpo subir máis escala alto. como una ventosa. Ah, no, tu cuerpo se pega como una ventosa. Serei capaz. Hai unha maleta aí blanca, Ah, pois vou por ela, primeiro. Ya te dicho abrindo. Sempre me pasa. Non sei para que cara a corda, total. Hai unha corda que vai en horizontal. É que podes poñer tamén pinchos nas paredes para a corda, pero non, non sei como vai eso. Hola, Astaroth, que tal? A corda a estiras nas mans e agarraste. David, sale de diante. Non estou diante, estou lonxe de ti. Ah, é verdade, é verdade, é verdade. Home, que eu deixo o rato por. Eu son, Perdón, eu son do, eu son do mesmo, Puteando. eu son do mesmo color que Brais. No, eres amarillo, perdón.
Amarillo plátano. David, Vale, ves Cibran, no, ves eso da esquerda? Ves eso da esquerda? Pódelo coller e se o lanzas faiche unha plataforma. Eso rojo. Isto? Si, se o lanzas na parede, faiche unha plataforma para que escales. Non podo guardalo. Si, claro, pero tes que ter... Come os caramelos, que é o que menos che dá. Si, vou reaccionar ao clip. Que clip queres? Toma, paso cheo. Por donde? Por chat. Pero tería que cambiar de... Ah, bueno. para mostralo, na, vou no ver eu solo. Un par de ritmos, como esa mierda. É buenísimo, é buenísimo. É buenísimo. Puto Bryce caendo. Igual era mellor por atrás, David, queres saber para que era trompeta Te- eso? Deixo que descubras. tes aí a maleta roja. Que? En donde? Dimo, dame igual. O sea, o que querades vos. Tes a maleta roja detrás de ti, Cibran. Vela. Ao mellor tes algo para revivir aí. Meu. En serio. Mira o fantasma meu. Mira o fantasma meu. Ali. Ah, vale, aí. Sí, pero non tiño que subir aí, David. Trepas. Tes estamina de sobra. Cara a esquerda ahora. Estamina, mina. Da estamina infinita a todo Chombe, esa el equipo por puta 10 madre. segundos. Va, no se vea. A ver que cojones ten eso dentro. Va, basura. Unha puta merda. Va, basura. O sí que era unha maleta especial. Está chovendo, Especialmente está mierda. chovendo, acórdate. Xa sei que está chovendo, pero eu escalo igual, pois un loco da cabeza. É que eu dixera vos que pillades a puta Ni trompeta. mau que me queda por subir aínda. Da estamina infinita a todo o equipo por 10 segundos. Hostia. Das 3 veces que morreste, des 3 veces vos lo dixen. Cibran carrileando. A ver, que deixa de chover xa, ó. Aí está. Que pare ya, que el público se va. La gente se marea y el público se mea. Cuidado con isto que explota, é como vos todos. ¡Bum! No, non o vexo. Día dun histórico. Ah, mira. Que sabros olhos. Bueno, é que non me jodas, meu. É que é impresionante. É impresionante. A cara que puxo Davis cando explotó. Si, pero hijo de puta está morto seguido. Eu non dixen nada, así que cala a puta No, boquiña. pero puxaches caras. Non podo poñer caras na miña Las puta caras, casa. Juan, las caras. Escenaza. Serie infravalorada. Chat, cal considerades que é a mellor serie española? Vou a ver como arde o chat de Davis. Fariña. Moi Cuéntame. ben. Meu, dabas pasado por la pedra, meu. A ver se lo subido aí agora. Cando se me vai o putísimo veneno. Veneno. No. Se un sube moito máis que os outros aparece un monstro. Puta chuvia. A trompeta sirve para ter inmunidade contra o monstro. A trompeta de repente sirve para 30 cosas diferentes. A ver cal é a verdad. Buenísima. Al palo, Aida sin duda. Sí, pero ahora... As de Esther Expósito. Ai, ai. Cando se me vai o puto veneno, meu?
Veneno. Non é ni que canción é. É unha que inventou Mario. Ah, En real, entre a de la osa, a de veneno, sabes? non sigo moito de los. Pois é unha canción de la osa, pero Mario canta como lle sale dos huevos. Pero si Elite é a maior mierda que pode existir, Non ten comida, non. El Ministerio del Tiempo, tío, recomendaronme varias veces a serie e nunca a vi ao final. E agora estou vendo Entrevías. Totalmente recomendada para que non queira ver. Non vexo eu eso, mochila, esa maleta nos pinchos. É que debe de se trepar polos pinchos de alguma maneira, tío. Eu creo que sí. Os vídeos dos Oye, colgados. agora, tío. Moi fan de Mario. Ese Mario non son Mario. No. Vale. ¿Se me mete por aquí? No. Mira hasta onde chega esa liana, chaval. Que non son sempre igual, o siento Mario, que non sei como eu se conozco Mario en Twitch. Non chego. Non son dueño deste canal para acordarme de todos vos. Non chego nin de coña. Sobre todo se non me anda na puta liana dos cojones. Entonces, si de 3 hai un que teña máis de 30 metros de altura por segundo, parece un monstruo que irá por vos. Entonces, esa trompeta da inmunidade. Que xa non trata de... Por que non me deixa? Pero a trompeta é real, porque neste chat xa dixeron 15 cousas diferentes. Fíate da ti, trompeta. fíate ti. É jodido, A Dime, trompeta para cajar nela. Si, primeiro cajas e despois soplas. Chulada. Choco crispris. É que meu. Por aí, ben, por aí a dereita. Salta para arriba. No, para arriba, por detrás. A esa pedra engancho está ali. Sí, e descansas no verde. Mete a trompeta polo A culo, donde, sopla, David? e toca. Aquí. Meu, sí, aí salta, se va subindo pouco a pouco. E para arriba todo o tempo. Sigue para arriba. Para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, descansas aí no verde. Fusteando ao máximo. Bueno, pero hai que facer así, senón é outra vez máis do mismo, tes outro verde aí para saltar. Descansas aí no verdiño. E así vas aos poucos. E agora para a esquerda, ves? Canto pagas por plus, como por plus. Aí eu creo que xa hasta podías correr, sí. E sigue todo para arriba. Tes unha maleta. Mira, que hai aquí. Ah, Tes varias maletas, tes 3. Índome unha barbaridade. 4 maletas, Cibran. Mira, ai, mira. Pero hai abellas ali, eso non me dá moi boa señal. Colle. Sabes o que vai pasar, verdad? No, home. Tes unha piruleta dentro. Para que era a piruleta, Brais? non sei, dache como en plan durante X segundos ves todo multicolor e tal e cual e despois Que empeza a dar Que é eso? Non sei se é estamina infinito ou algo así. Unha barbacoa. Pon aí. Se bebes a bebida energética creo que che dá moitísima energía. Tela aí de jardada. Beba energía, joder, a bebida energética.
Dame un medo que flipas pasar por aquí. Collo antídoto, beber bebida energética e collo Claro, antídoto. bebe di. Sí, Espera, que claro. vou coller as cousas todas que poida. Pasas cho bus pronto ou que? Por qué? Si che paso o bus pronto. Ti mira onde hai que ir, La virgen. Eso non é nada, ó. Manolo polo menos parece un pouco máis sencillo. Digo eso, empeza a chover. Ok. Probacho que facía a barbacoa esa. É para colocar, mira. A ver. Coloca, Queres a que ver. coloque? Sí, a ver que pasa. No, supoño que será para hacer de comer. Ah, igual é para quentarte tamén. Ai, e non se pode recoller. No. Merda, vale, pensei que se podía recoller, joder. Hai que estar atentos por si hai algunha estatua, porque ao mellor hai algunha estatua polo camiño, sabes? Non ten por que ser arriba. Arriba moitísimo. Eu creo que estará arriba de todo. Será para espantar as avispas. Si se alarga moito vou cerrando o stream, Se agora estou xusto en plena subida, chaval, estou intratable. Buenas, alguén aí do un meto de sushi. Que é un mito de sushi? É para marketing. Pregunta. Para que carallo... Que es? Chat GPT. Buenas, Barito Manía. Unha cadena de restaurantes. Non, nunca fun a eso. Tes unha maleta aí abaixo. Xa, pero non vou baixar, creo. Wow, o Happy Wheels, que xa non me acordaba. Buah, que risas ese puto xogo. Que mítico. Párate. Creo que vou cambiar. Ten 15 anos o Happy Wheels xa. Mima, 15. Imaginaba por aí. flipa. Hola, Lucía, que Hola, tal? boas. De que- Hola, boas. que Lucía, eu De sou- trepar, de ir trepando. Brais e eu xa caímos, xa morrimos. Esas setas nunca as comín, podes probar. Esas son novas. Unha polla, como setas. Xa te envenenaron. Tes antídoto, home, proba. Ao mellor danche bastante. As blancas esas non as probamos nunca. Come vos, arriesga aí. A ver. David solo quere que morres. Envenenaronche. Xa. Sono instantáneo. No. Buah, aí non chego ni de flis, ou si. Sí, tes energía. No. Aí a hostia. Casi. Que igual por aquí non é boa idea. Pero tampouco teño moito máis. Setas da morriña Que fees. non chego. A pitón era boa poñele aí. Pero tes pitón. É que hai arriba de todo. Un aplauso. Buah, si hubiéramos colocado arriba.
Revivía a forza eu. Viches o que fai a piruleta de atrás? No, o sea, vin que... Dache durante un Vin que che tempo... pon colores e tal e cual, pero non sei que fai. Estamina infinita. Pero dache sono tamén, Sí, bueno, pero deixame subir aquí. E tes outra piruleta, non? Sí. Usarena para subir aí arriba. Pois eu creo que vas ter que volver a usala. Deixa que deixe de chover. E ainda así, non sei. Yo soy B, pois mira, eu de Yo soy B non era tan faga. Arre, hostia. Esa é boa, chaval. Esa é boa. Amigo, porque me viene o chan, Como Sí, que jateado, guapo. amigo. Que Bueno, putada. Ole. Polo cu non podo ver. Que putada. No. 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 No, me mato. Cuidado, Safada histórica. Eso sí, creo que vou usar todo da mochila. É que che queda. Ala vai. No, no. Ala vai. Pero que fixaches, hijo de puta. A mochila que cae. Zafaches, Por aquí nin de coña, hai que baixar agora. Vai. Raro que non aparecera o da tormenta ahora, sabes? O de mega tormenta. Apareceu, pero a Eu nube ainda non chegou. non o vi. Puxo antes que a tormenta subía, pero... Sabe, Dios, non sei como sube a tormenta. Igual se está un solo, sube máis espacio. Perfecto. Se si non ibas ben, eu penso que dabas por ali. Por donde? Por aí, aquí? por aí, sí. Cara a bola esa que explota, pero por encima. A dereita ahora. No, non saltes, cabrón. Si Meu, é que non teño como girar, David. Non me gira o bicho. Ala, vai. Vaya hostia. Vaya hostia. Vaya hostia. Era demasiado xa. E non morriches, Ahora sí. No, sí, hay cuando no te queda verde morres, pero quedas como oscuro. A ver que nos dá. Mira, ainda subiches de carallo. Deronos un sombrero. Se non lle dades a listo. Bueno, vou ir cerrando o stream. Tedelle que dar a listo os tres, señores. Estades aí, non? Vou ir cerrando o stream e volvo ahora, vale? Entón, por que me mandas dar a listo? Porque non me escoitabades. Dime que dime. Tens un... Espera. Un sombrero Tens unha guapísimo. predicción inicial... Ah, non, vale, nada. Nada, soltame mal. Nada. Vale, pois vou cerrando o stream, vou facer un raid. A ver quen está. Cibran, non lees tan de cerca o teu pasaporte, ó. É que a ver se está ben. Vamos a Mira facer como está lendo Cibran, David. Si non houbera cagado aí, eu creo que chegaba ainda máis arriba, Vamos a facer un raid. Que puta rabia, tío. Veña, señores, falamos con mañán. Mañán habrá stream normal a eso das 7. Veña, un saludo. Un salido. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't